Os tintos de Rías Baixas teñen o seu reduto en As Neves. Fieis a súa cita aproveitaron a festa para reivindicar o seu espazo na denominación de orixe. Os viños tintos do condado teñen unha longa tradición, unha longa historia, inda que porcentualmente non son moi importantes con respecto á produción total da denominación de orixe. Si teñen moita importancia como tradición, como mantemento dunhas variedades que teñen un largo reconocimiento. Entonces, pois é importante protexelas, defendelas e se pode ser incrementar a súa produción. Estaban arrinconadas as variedades, o tinto de Rubiós sempre tuvo moita importancia, por exemplo. Recuperar e impulsar esas variedades, ainda hai algunha que está aí dormindo un sono que algún día despertará, pero é importantísimo desde todo punto de vista recuperar e promocionar esas variedades. Nesta 13ª edición participaron máis de 30 marcas de 15 adegas. Todas fan unha aposta polos tintos de Rías Baixas, decididas a situalos no lugar que lles corresponde. Non en van as variedades tintas son as de máis tradición nesta zona de Galicia. É un viño que te sorprende moito cada vez que sailes fora de aquí. Aquí é coñecido, é un viño pois moi emblemático, pero como mellor non ten o consumo que ten que ter, un pouco porque tamén xa temos os paladares afeitos a outro tipo de tintos, pero sorprende de moito cada vez que sailes con estes tintos a exportación e cada vez que chegas a mercados como o americano onde realmente buscan frescura nos viños e aquí temos unha frescura de verdad, producida pola uva e non de sobre como noutros casos. Sempre foi unha aposta da adega. A adega naceu con esa clara intención. Rubiós sempre foi unha zona produtora e elaboradora de tintos, entón a nosa idea sempre foi que a xente coñecese os tintos, que descubrise as verdadeiras características destes viños e ver o potencial todo que teñen. E a verdade é que é un traballo complexo, longo, porque non ten resultados a corto plazo, pero estamos moi contentos porque ao final vas vendo que os pasos que se van dando están dando resultados, e iso é importante. Dignificar o mundo do viño, decir que realmente cando veas a tomar un viño non te diferencien de que só os tintos se elaboran noutras de os. Con chegar a eso é bastante importante, a un marxen de hostelería e de xente a cal non teñas que explicarlle case que as variedades coas que traballas, que xa sepan o que é o sousón, sepan o que é o pedral, o espadeiro, o caíño, porque é que Rías Baixas non se coñeza só polo albariño. A festa, pois, toda aquela xente que poida acercarse aquí ás Nieves, pois que se acerque, non? Está un día moi bo. Bueno, aproveitar o día para vir aquí ás Neves, claro. Quizáis son menos coñecidos que os brancos, pero esta fin de semana demostraron o seu poder de convocatoria. Pola festa pasaron milleiros de persoas decididas a probar estes caldos. Unha promoción excelente para un sector con tanto peso na economía galega. Están facendo un traballo extraordinario pois de promoción de todos os seus recursos naturais que son moitos e bons, non? Hai que pensar de que nesta festa hai 17 bodegas con 30 etiquetas, e son capaces de facer 30 marcas distintas e prácticamente aquí en As Neves e sobre todo na parroquia de Rubiós, que é onde leva tamén ese nome, o cal dice moito deles e tamén, pois, como non, nesta parte de innovación, de promoción dun Rías Baixas tinto, pois que non é tan frecuente, pero que damos fe de que está riquísimo. O sector vinícola ten que convertirse nunha gran oportunidade, aprender do que se fixo ben, e ser capaces de atreverse a innovar, atreverse a ser vanguarda. E temos aquí xente que o está facendo, xente que está apostando por esa vanguarda e por ese cambio. Completar o ciclo económico do viño a través do comercio e a través do enoturismo como un instrumento tanto de asentamento de población como de xeneración de riqueza a través de ese produto, que en alguna maneira é o noso emblema. O actor Antonio Durán Morris foi o encargado de poñer cara a esta festa do viño tinto Rías Baixas. Non ocultou o seu gusto polo boviño, especificamente polo tinto, e apostou polo seu posicionamento ante o consumidor. Pois a min todo o que se produce por aquí polas Rías Baixas me encanta, pero é certo que o tinto é algo que estou descubrindo, porque eu creo que hasta fai pouco non había. O que si son un enamorado do viño en xeral, porque ademais, agora que xa teño anos, coa edade, digamos que é o elemento fundamental para estar nunha boa charla, nunha boa sobremesa, nunha boa festa. E o tinto, en concreto, eu creo que entra mellor,
que é un poquinho máis suave, que agora se fan grandes tintos, o sea que eu recomendo tanto branco como tinto, o que se di país, tanto en branco como en tinto, pero mellor tinto. De xeito paralelo á festa, a cita reservou tamén a posibilidade de catar os viños de forma máis calmada. O túnel do viño repetiu e foi todo un éxito, como alternativa para coñecer máis de preto estes tintos Rías Baixas. Que son todos vinos muy distintos. No es el tinto al que estamos acostumbrados, no es el tinto que conocemos, entonces hay que abrir un poco la mente, hay que cambiar un poco el chip. Y son los vinos de nuestros abuelos, de nuestros bisabuelos, muchas cepas son las que ellos tenían antes de haber albariño plantado y es un homenaje a ellos, yo creo, y merecido además. Precisamente el potencial que tiene quizás es esa exclusividad, ¿no? Esas variedades que están muy poquitas cepas plantadas, que hay muy poquita producción, pero lo que hay que potenciar es que hay muy poquitas botellas de esos vinos. Después, claro, va en función pues, de los gustos de cada uno, que eso al final en enología pues ya sabemos cómo es, pues el que te gusta es el bueno. Ahí es un proceso de aprendizaje, pero bueno, siempre teniendo en cuenta que es un vino de aquí, que es un vino nuestro, que son unas variedades autóctonas y conocerlas y darles la oportunidad. Algunos pueden parecer en un principio vinos complicados, pero tienen esos aromas que son de aquí, de laurel, de un aroma atlántico y eso es lo que... El chip es lo tenemos que poner ahí, en pensar en ese tipo de aromas y que están en nuestro campo, están en nuestra tierra y esto es nuestro. E que os expertos confían no amplo horizonte que teñen os tintos das Rías Baixas por diante, aínda que advirten da necesidade dun cambio de mentalidade. ¿Qué nos falta? Dos cosas, ponerlo en valor y luego bajar los rendimientos. Lo siento mucho, pero hay, señores viticultores, señores bodegueros, desde mi humilde opinión, como no bajemos los rendimientos, pero con una mentalidad totalmente distinta, los tintos van a tener ese punto que dice, no, es atlántico, no, se puede ser atlántico y se puede concentrar. De hecho, se ve que quien está concentrando está consiguiendo buenos vinos. Se trata de bajar rendimientos y habrá años que se pueden hacer. Un año como fue el 17, que a priori nos lo ha permitido, imagino que 2 o 3 años más veremos estos resultados en los vinos. Pero lo que tenemos, como bien dices tú, un patrimonio único que hay que poner en valor y defender. Y la mejor manera de defenderlo es consumiéndolo. O viticultor lo que ten que facer é mellorar cada día máis a produción de... O viño, sempre se dice, o viño nace da terra, da vide. Mellorar todavía máis o cultivo, as técnicas de cultivo das variedades para sacar toda a potencialidade das variedades, por parte do Concello Regulador a promoción. Nos non somente garantizamos no Concello Regulador a orixe e a calidade, sino que facemos a promoción. Ese é o traballo que se está facendo, é un traballo que non se ve nun día, nin en 2, pero a largo término hace de ver como os viños distintos de Rías Baixas han ter máis conocimiento todavía.